Vai a cabo. Pero que taza máis molona. De onde sacaches? De Mans do Mar, empresa especializada en merchandising deportivo e personalización textil que fabricará a túa idea. Tamén lle encarguei uns chaveiros, uns banderíns e un par de bufandas de equipos que me molan bastante. Mans do Mar, merchandising deportivo. Mans do Mar, como mola xa che digo. Somos Dani Cabo E Bieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estades? Hola, Bieito Baliño. Hola, Dani Cabo, que tal? Hoxe volvemos aos futbolistas, Volvemos aos futbolistas, despois da semana pasada que estivo aquí Óscar Gil Sanz. Hoxe temos un porteirazo, non? Un porteirazo, eu para min un dos mellores porteros da categoría, sin duda, da nosa categoría fetiche, da terceira división galega. De terceira ref, sí señor. Quen está hoxe con nós, Cabo? Hoxe temos con nós, sen máis dilación, a un home que é dun ano moi bonito, por certo, do 98. Temos con nós a Chema Leo Valde. Que tal? Que tal, chicos? Como estás, Chema? Bueno, ben. Longa viaxe ata aquí hoxe, Sí, creo que tiven que coller 2 avións e un autobús para chegar aquí. No, a verdade que nada, son 8 minutos andando hasta os estudios. Tremendo, entón, pois, Bueno, hasta os estudios, dixes. mira, Que profesional que estudios debes. non vale furar. Sí, señor. Pois nada, Chema, nós sempre empezamos polos inicios e queremos saber por onde empezaches ti, porque, bueno, todos temos uns inicios no mundo do fútbol. Cales foron os teus aquí no barrio, non? Sí, eu realmente vivo aquí a 5 minutos de aquí. Os meus inicios da portería non foron nunha portería de fútbol. Aquí, bueno, perdona, para que xente sepa que gravamos en Vite. Santiago, barrio de Vite, barrio conflictivo. O sea, tiraste por aquí cerca. Non é un barrio conflictivo. Hai moitos anos que deixou de ser. No, Gústanos vender que sí, así, para facernos un poucos... No, que va, é mellor venderse ben, Sí, eu empecé aquí, realmente aquí a 3 minutos. O que pasa que, como decía, nunha portería de hockey, non de fútbol, pero con 5 anos creo que era, ou con 4, xa non me acordo, pero bueno, con 4 anos. E despois vin que se me daba moi mal e que nos entrenos caía moito e dime ao fútbol. Porque era hockey patins, non? Sí, era hockey patins e nos entrenos caía seguido, entón casi preferín estar polos meus propios pés que nas rodas. Dicíamos, era máis grande o balón tamén. Sí. E nada, despois eu creo que co colegio ninguén quería ser porteiro, a verdad. Din un paso ao frente, por así decirlo. E así empezou un pouco o tema no colegio ali en San Jorge e despois xa foi todo o resto. Foi, escolliche ser porteiro pola mítica, porque sempre facemos a pregunta aos porteiros de, joder, por que decidiste ser porteiro? É porque eras o último en ser escollido nos míticos recreos ou era porque che gustaba de verdade? Foi super natural, eu ofrecínme, o sea, a min dábaseme ben, de feito, co colegio, bueno, xa empezas as ligas así de prebenxamíns e de, bueno, de, non sei se agora biberóns ou que agora biberóns ou... Pode ser, sí. E xogaba unha parte de porteiro e unha parte de xogador, e o que xogaba de xogador era para que despois xogara de porteiro e que non me meteran goles. Entón, bueno, empecé un pouco así e despois hai un par de historias que é un pouco raro, bueno, raro non, é a hostia, porque eu de pequeno empecé de porteiro tamén porque meu avó no seu día foi porteiro. Porteiro recoñecido? Non, o sea, así a nivel de Santiago, sabes, era un porteiro máis. Vin unha foto na casa dos meus avós e dixen, abuela, a meu abuelo era porteiro tal, pero eso foi a posteriori que eu decidira ser porteiro. Xa eu era. Ostra, e non tiñas nin idea? Non, que va. E despois hai outra historia que conto sempre cos meus amigos, é que meu pai poñía xogaba el ao fútbol e poñía a min contra a parede a que eu parara. Que cabrón, Entón esa historia tamén está vixente, entón elexide a que máis vos guste. Ese que foi a do avó, que esa é certa. Iso vai na sangre. Meu pai, sí, a verdade que un pouco, sí, o sea, decías que elixiras ti un pouco de ser porteiro, pero xe che viña un pouco, sí, no, realmente, por parte da familia. Sí, o meu avó, que che digo, o meu avó é o meu escudeiro actualmente tamén, é
a razón pola que eu sigo, sígueme a todos lados, despois xa falaremos das distintas etapas, pero seguíame a todos lados, e desde pequeno está comigo axudándome no que pode, apoiándome. Eu creo que xunto con meu pai no tema do fútbol, o meu apoio é o meu avó. Que guai. É que che di de... O sea, imagino que falades moito de fútbol e falades de moito como é ser porteiro hoxe en día, como era ser porteiro daquela. El sempre di que os porteiros actualmente non collemos unha. É certo. El É certo, pensa pouco. que os porteiros actualmente non se fan fortes na súa área propia, nos centros aéreos, nos balóns á espalda, non se fan fortes. Saír ca rodilla, mítico. Sí. Ali eso era o fútbol que el coñece, que é o fútbol de verdad, que foi evolucionando, pero que el ahora di que non colledes un centro, que non... E ti dirlle, pero ti non sabes dar un pase. Claro, non? Sí, pero... Claro, bueno, pero que daquela os balóns pesaban 40 máis, kilos, claro. E agora pesan, claro, os Mikasa, míticos. Sí. Entón, pois, agora sí que é certo que cos balóns novos e todo eso é moito máis difícil. Claro. E despois, Chema, bueno, antes comentabas que empezas a destacar pronto. Ti xogas que no Conxo ou... Sí, xoguei os anos de pre-Benxamín e Benxamín, xoguei no Conxo aquí en Santiago a nivel local, como nas categorías tal, e bueno, empezamos a destacar, por así decirlo, chegamos a ser campeóns de España de fútbol sala, mezclábamos fútbol sala con fútbol 7, e chegamos sempre a de ser... porteiro. Sí. De vez en cando sí que é certo que ese Conxo era moi dominador, por así decirlo, entón vas co resultado moi a favor e dis, bueno, a ver se me aborreste un pouco. Ponme de dianteiro un pouco. A ver se, sí, é Sí. certo, é total. Xogaba de vez en cando, de feito, tiña o meu dorsal, tiña a miña camiseta de xogador, Hostia. por se algún día tocaba xogar de xogador. E sobre todo tamén que os rapaces de vez en cando peleábanse por estar na portería cando realmente... Peleábanse por estar na portería En serio? 5 minutos. Sí, claro, Non se claro. peleaban para estar 40, que era o que duraban os partidos de fútbol sala. E nunca tuveches dúbidas de... Sempre tuveches claro a partir desde que empezaste a xogar que querías ser porteiro? Ou nesta época que diste... Nunca dixen vou xogar de... Sí que é certo que cando xogaba co Conxo e xogabas diante gustaba che xogar, Marcar goles mola moito. pero porque era diferente, sabes? Marcabas un día marcabas un goliño, marcabas dous, era un tema de, o sea, vías a novidade, por así decirlo. Entón, a raíz de eso, de xogar así uns minutiños e tal, eu pasaba ben na portería. A min gustábame ver o fútbol, actualmente tamén analizas e pillas un pouco todo por eso, porque me gustaba estar na portería e non me gustaba estar xogando. Eu no colegio xogaba de porteiro igual, aínda que me aburrira todo o que fora. Nunca dudei da... E os outros nenos quererían tamén que xogaras de porteiro, imagino. Sí, a ver, al final... Win-win. Moitas veces destas que fas... no colegio é mítico que xogan os dous mellores contra 15. Sí. Pois a min E ganan tocaba os dous mellores moitas os veces. dous mellores, a min tocábame estar nos dous. Bueno, era unha suerte pola miña parte. Con que xogabas? Que era ti de porteiro e o outro o crack diante que era? Non sei, no meu colegio éramos, a verdade que éramos dúas clases, o sea, éramos unha clase por curso. Entón era... A ver, algún crack que se quedara polo camiño? Do colegio? Un colega clásico teu do colegio. Ostras. Joder, eu creo que ningún deu para o fútbol. Entonces abusabas aí, Chema. Bueno, algo... Normal que te fichara o Celta. Algo manejábamos. Que pasou? Chegou o Celta cando eras un chavalín, non? Sí, eu, que vos decía, xogaba no Conxo hasta o Benjamín de segundo ano. Benjamín de segundo ano fomos campeones de España co Conxo de fútbol sala e ca selección galega, sub-10 ou non sei. Barbaridade. Bueno, fútbol 7 xogábamos tamén, bueno, ese ano creo que tamén el xa estaba, pero pois un ojeador ou, bueno, un señor ou quen sexa veunos a ver o Celta. Roberto Cediño. Non sei quen era, e firmei no Celta. Daquela xa estaba Diego Allende no Celta, estaba coincidín con Hugo Rama, que é máis maior que a min. Hugo Rama estaba 2 anos, é do 96,
xa estaba ali tamén. E paso 5 anos en Vigo. Sendo moi rapaz, pero non marchas a Vigo vivir, non? O sea, no. Ibas e viñas. Iba e viña, marchaba ás 5, que recordo, marchaba ás 5 da tarde, collíanme en San Lázaro no estadio, chegaba a casa ás 10:30, 11. Collíante. 5 anos. 5 anos, 5 anos. 5 anos indo ali 3 días, 4, os que tocaran. E ti máis o partido. O sea, como levaches isto? Porque claro, ao final eres un neno aínda, dos amigos aquí, tens que estudiar. Lévalo un pouco de maneira inconsciente, eu creo, porque non é que perdas tempo, porque botas moito tempo no autobús. É que eu facía parada en Padrón, facía parada en Vila García e facía parada en Pontevedra. Aquí ibas en bus. Claro, facíamos íbamos parando. Entón, ao final... Collendo futbolistas do Celta. Sí. Era un bus posto polo Celta. Posto polo Celta para chegar a Madroa. Desde Santiago? Ou bueno, desde Santiago. Este empezaba en Santiago. Claro... Quen ia nese bus, aparte de Alende? Diego Alende... Ostras, a ver... Bugallo, sí. Manu Bugallo, creo Manu que era, Bugallo, que sí. estaba no Céltica fai uns Sí, anos, sí. Eu non sei, agora perdín a pista. Eu tampouco, xe. De Pontevedra había... Pues non me acordo. Sí, non bueno. me acordo. Pero vaya autobús. Pero que claro, o tema era que o que fas nun viaxe a Madroa, ti vas no coche, son 50 minutos, unha hora, e que no autobús facíase unha hora e media, hora 45, cas paradas e con todo. E claro, ibas, entrenabas ás 7 da tarde e entrenabas unha hora e media ou o que sea, e despois tens que volver. E tens que unha ao camiño e tens que esperar que os rapaces acaben na ducha. Que facías neses camiños de... Neses camiños nós xogábamos a Nintendo DS, mítico. conectábamos Mario Kart. ao Mario Kart e a xogar todos contra todos. Está De guai. vez en cando levas os estudios, ao final... Bueno, De vez en cando. Claro, é que Metiches non é o todos. ambiente tampouco, é que Claro. sí que é certo que jolín, cando eres un rapaz queres pasalo ben, queres, eu que sei, estás no autobús, estás compartindo o que che decía Nintendo, de aquelas eran os teléfonos Que empezaban xogaz. os teléfonos cos datos móviles, co tal. Non querías, é que realmente ninguén quería chegar ali e decir voume poñer a estudiar e tal, aínda que tiñas que facer, ninguén quería. Claro. Entón, pois compartíamos, eu que sei, facíamos listas de mellores xogadores, 11s, eu que sei, da época, Xogar sabes? como se día. Xogabas por xogar, realmente. Entre a Nintendo DS ou PSP ou o que sea, Sí. ibas sacando maneiras de ter a cabeza entretida, sabes? E ti en ningún momento, porque eu imagino, o mellor un rapaz pequeno, o mellor un certo día non lle apetece ir. Claro, é que... Que pasa cando que che din teus pais o mellor, non, hoxe non, ou pasouche algunha vez, hoxe non quero ir, No, me apetece ir. realmente eu co tema do fútbol sempre fun moi disciplinado, por así decirlo, e moi comprometido. Entón gustábame, rollo vou, era un martillo pilón, por así decirlo, sabes? Claro. Eu tiña interiorizado e decía, se me falta a rutina ahora, sabes, non sei que facer, por así decirlo. Hai que ser moi maduro. Sí, bueno, tamén, pero de Que pequeno... 8 anos é terías, que no? Por aí, con no? 10, eu creo que cheguei ali. Ajá. Creo que foi con 10, estiven hasta os 15. Pero eres un pouco inconsciente tamén. Sí. Podes contarnos como foi esa estancia no Celta de Vigo? Como... Ben, eu fun super feliz ali. A verdad que os compañeiros si que éramos 3 chicos de aquí, que eran Anxo Pazos e Pablo Ramonde. Éramos os 3 de aquí e íbamos os 3 no autobús e os nosos pais levábanse genial, refírome a estancia ali foi brutal. Si que é certo, fomos a un torneo a Arousa Cup, fomos a Carballo, fomos a Rumanía, un torneo siendo infantiles, Boa. sabes? Esas cousas Non se olvidan. quédanse. Claro. Sí que é certo que ahora con 27 anos digo, mereceu tanto a pena tanto tempo e tanto tal. Eu creo que sí, porque ao final, eu que sei, son o que son agora polo que pasei. E non todo o mundo vive, non? É como... É unha suerte, É unha realmente, forma é unha de- sorte, sabes? O sea, éramos afortunados, é que realmente Sí. ti ahora que estás no Celta, o Celta en Europa League, non sei que eu cando mañán teña, se algún día teño fillos, cando mañán teña fillos, Decirle, eu xoguei no Celta, e o Celta eu recordo que cando eu cheguei ali foi o ano xusto que Iago Aspas mete 2 goles contra o Alavés. Ostra. Entón quedaste marcado con esas cousas. Ibas moito por Balaídos? Non adoitaba, porque ao final Non eras do Celta, ou si?
Sí, eu era seguidor, pero estar ali faite do Celta, sabes? A min, que son de Santiago de toda a vida, pois estar ali faite do Celta. Ti claro. antes de fichar polo Celta, na casa que se tiraba máis. Na casa meu pai tirábame É do do Depor. Na casa o meu pai tirábame do Depor. Pero bueno, meu avó é do Madrid cerrado, meu pai do Depor. Non sei, non é que tal, pero daquela, bueno, pois vaste tirando do que tes na casa un pouco tamén. Sí, Pero sí que é certo que a raíz de firmar no Celta, é un equipo que me gusta moito, que teñolle un cariño espectacular. Non sei, gústame moito. É que me gusta moito o Celta, todo o que rodea o que é o Celta, gústame. Actualmente tamén, o sea, Daqueles compañeiros que tiveches, porque imaginamos que tiveches un montón de compañeiros top, quen chegou á elite, non sei, por aí? pois mira, eu compartín vestiario o ano de cadete de primeiro ano, Iván Villar, que era cadete de segundo, lesiónase, entón paso moito tempo sendo cadete de primeiro, paso moito tempo cos de segundo ano, e nese cadete de segundo ano estaba Brais Méndez, estaba Diego Allende. Non xogaba, Por Brais, exemplo. Ese ano empezabas os primeiros partidos non foi titular, e despois, pois mira onde está ahora. Claro. Tamén, mira Diego Allende, estaba Varo do Ourense, Pape Cheik, non sei se vos acordades. Sí, A home. mí parecía boísimo se xogaba. Pois mira, estaba foi cando chegou ese ano, creo que era do Montañeros, creo, non me fagades moito caso. Eso non o sabía, mira. Creo, non me fagades moito caso, pero el viña de Coruña. Hai un Pape mellor agora no Montañeros. Bueno, Está máis gol. ten bastante gol, gol. Pero bueno, despois na miña idade tiñamos a V, que está ahora no Alondras, temos a Pablo Salgueiro, que está no Alondras tamén, que por desgracia ten unha lesión grave. Estaba ahora mismo actualmente na terceira, teño eu na cabeza a Juanma Justo, que está no Barco. Teño a Adrián Presas tamén, que está no Barbadás. Calidoso, Jo, boa zurda. Mira todos os xogadores que estaban aí nese Celta e que ao final pois non acabaron de chegar ao fútbol profesional. Eso, joder. Pode ser, ti crees que hai diferencia entre o Celta no que estabas ti, co Celta actual, que hai moitos xogadores que eu creo que daquela chegan. non sei, eu o que sinto ahora, visto desde fora, ao final eu en cadetes con 15 ou 16 anos, non é que non sesas consciente, pero non estás tan cerca como quen di a chegar a faltan 3 anos de juvenil. Non estás tan cerca como parece, claro. como se ve desde Entón, eu o que noto ahora é que hai unha apuesta moi grande pola canteira. Eu que sei, estive esa plantilla do Celta, si é certo que ahora están os Brian, os fichaxes que fixaron novos, que están en Europa, pero que ves o Celta B que ten 2 ou 3 juveniles. No juvenil hai 2 ou 3 que son de primeiro ano ou son cadetes. Eu creo que hai unha aposta importante e que creo que teñen que facela. Non sei. Tes algunha anécdota, Chema, así que nos poidas contar divertida? Non cando eras sei, un neno? cando era neno, a ver, podo recordar algún autobús Algún ou personal, algo de Hugo Rama que liase algún. No, que va. Pero facíamos tonterías, O sea, eu teño recordo de algún compañeiro, non vou decir nomes, non vou decir nada. Podes dicir, No, prefiero non decir. Eu recordo no autobús xente rompendo mazás ca cabeza. O sea, A ver, a mí pareceme totalmente normal, o sea, eso fixo todo o mundo, pero que ¿no? con 12 anos ou con 13 anos que viaxas 2 horas ou Sodes guerras nenos. de comida, guerra de fruta, guerra de... É que no autobús É que tantas horas aí é ten que que pasar de todo. era moito tempo, Para era nenos, ademais. moito tempo Pensar de todo. tempo para pensar, e os nenos non os podes deixar solos. De todo. Porque aparte como era, ibades con cuidadores ou ibades vos solos ali? Eu creo que A monte, Ibades ali a eu monte creo co recordar que pobre chofer. íbamos a monte e o chofer era o que poñía un pouco Non sería Óscar Gil Sanz, a o chofer. cordura. No. Poñía Estaría un pouco a cordura, pero bueno, era difícil. Sabía que podía, tiña que ir Era conducindo difícil, sí, a ver, un microbús ou un autobús mediano, por así decirlo, de 35 plazas, na que van 15 rapaces ou 20, é complicado. E sen estar en horario escolar, sabes? Que é como, non estamos no complicado, cole, lío. algo de Claro, un ambiente máis festivo. Algunha vez dormía a xente e tal, pero
E o que dormía seguro que lle caían todas, claro. Non vou decir que eu teño facilidade para dormir, pero non tuve nunca ningún sustiño deses mentre estaba dormindo, Sí. E despois tamén comentabas antes como anécdota, estiveches nunha... Foi co Celta que estiveches na Arousa Cup e xogaches contra... Sí, contra un... Mítico, Vas flipar, Vieito. Esta é gorda, A ver. Ese ano, Arousa Cup 2010, creo que é, coincide a selección Campeonato de España, seleccións galegas, bueno, galega, Campeonato de España da selección galega, selección tal. Non sei que día era, un miércoles a un sábado, un miércoles en Galicia queda fora contra Madrid dos Obama. Hostia. Gol de chilena de Salomón, dun deles. Non os diferenciaban. Non sabía, eu non sei os nomes agora realmente. Salomón e Fede. Actualmente non sei os nomes. Salomón chegou a xogar no Celta, se non me equivoco, non? Sí. Bueno, xogar. Eh, Estive por ali. O Celta decide que para que os rapaces cheguen a Arousa Cup vai poñer unha furgoneta para que desde Logroño, creo que era, viaxaran sós a Arousa. En Arousa, primeira eliminatoria, octavos de final, Celta-Liverpool. Quen xogaba nese Liverpool, Vieito? Do ano 98 é un chico chamado Trent Alexander-Arnold. Mira esos que cara pon, En esa plantilla estaba Trent Alexander-Arnold. E non é moco de pavo. Actualmente. Actualmente. Tamén é certo que non me acordo. Claro. Na época non me acordo, non sabía nin quen era, nin quen tal. Pero estes días mirando, encontrei que Trent Alexander-Arnold Dicho este conto fai pouco, non? Sí. Mirou no para vir aquí, o cabrón. Trent Alexander-Arnold estivo nesa estivo en Vila García de Arousa xogando a Arousa Cup. Aí queda o corte de TikTok. E como quedastes? Ganamos a penaltis. Joder. E parei un penalti a Parei un Trent. penalti, non sei a quen. Pero Ojalá, parei un. imaginaste, ojalá fora Alexander. Eu parei un, non sei a Sería quen. increíble. Intentei buscar fichas técnicas do partido e Non te información. acordas da cara do tío que che tirou o penalti? Que va. Xa bastante teño con acordarme do partido. O sea, Joder. Increíble isto. Si xa che digo. Despois, Chema, deixas o Celta e volves a Santiago para xogar no Santiago de Compostela de Nacional. Por que deixas o Celta e por que volves a casa? Mira, realmente o que pasa no Celta é que eu empezo o sexto ano. Eu empezo a pretemporada do sexto, en cadete de segundo. Eu xogaba, é dicir, non tiña queixa de minutos, nin tiña queixa de nada. Pero empecé o ano, eu quería marchar. Xa quería marchar. Porque estás cansado. Porque quería ir á residencia. Sinceramente, eu quería marchar para a residencia e vivir en Vigo. E teus pais porque non compatibilizaba a vida de estudios máis ir a Vigo 4 días, eu estaba canso. Porque sabes? isto é xa maior, 15, 16 anos. Bachillero, 15, 16, cuarto de la ESO, claro. cuarto, tercero de ESO, que ao final eu son unha persona que non lle costaba estudiar, pero costaba centrarse. Entón, pois bueno, Imposible. Non era, para min non era compatible. Seguías indo no bus? Sí, non era compatible. É que claro, ao final, se chegas aquí ás 12 da noite... Claro, iba á academia de 4 a 5 da tarde, por exemplo, eu pa que me botaron unha man extra, sabes? Ao final, pois iba á academia de 4 a 5 da tarde, non chegaba aos estudios como tiña que chegar de ben, de sacar boas notas e tal. Chegaba xusto, É que é normal. por así decirlo. Chegaba xusto, chegaba probando, chegaba tal. Pero eu xa estaba canso de tanto viaxe, tanta tal. Eu pedín a residencia para a pretemporada de cadete, pedín a residencia. E dixeronme que non tiña plazas. Eu estaba un pouco dubitativo, por así decirlo. E reuníronse con meus pais. E bueno, convenceron, por así decirlo a meus pais, e accedín a empezar a sexta pretemporada. E a raíz de aí eu empeza a pretempada e digo, bueno, vai todo ben, vai todo tal, e fomos xogar un torneo a Coruña, e non estaba o Atlético de Madrid, había algún equipiño tal, e non me puxeron a xogar. Como equipiño. Bueno, algún equipiño, Equipazo, algún equipo de entidade, Sí, por así decirlo. sí. E non me puxeron a xogar, e dixen, pero
por qué. E resulta que, bueno, había un rumor, non era tal, de que o Atlético de Madrid podría chamar, Salvarte. pero en ningún momento nada, cero interés, cero chamadas, por un rumor. E non me puxeron a xogar, eu xa que O sea, tentei pero te puxeron a xogar por si o te torneo, que xogabas moi ben e te fichaban. eu o supoño, non sei, é unha cousa miña que igual estou equivocado e tal. E non puxeron a xogar. E despois, esa mesma semana, ven un chico novo e danlle residencia. Como se chamaba ese chaval? Non me acordo. Pero era porteiro tamén. No, que va. Ah, vale. Era un chico novo e deronlle residencia. Eu quenteime, xa dixen, eu marcho de aquí, é que non merece a pena. Teus pais intentaron frenar a tua decisión? No, Dixen, no, entenderon, sabes? O sea, ao final, eu que sei, se o rapaz non quere realmente... Xa. O sea, A ver, así que... O sea, meus pais nese sentido entenderonme sempre, rollo, mira, queres ir aquí, vas, queres tal, nese sentido. é entendible a tua postura tamén. E despois Claro, un pouco de Santiago de orgullo, Compostela sabes? directamente. Sí, o sea... Como foi eso? Pois mira, eu pois daquela na época estaba o Compos tamén na Juvenil de Nacional, estaba o Santiago. E non sei, bueno, falou Antonio Álvarez, mítico presidente do Santiago daquela. Falou con meu pai. Claro, eu era cadete de segundo ano e decíame, no, se vas xogar co juvenil, non vas xogar cos cadetes. Vas xogar cos juvenil de Nacional. E claro, o juvenil de Nacional viña de descender de división de honra. Aí ti xa estabas tocho, que porque aí hai diferencias de... Non era para tanto. Son 3 non... anos maior que Sí, ti, o sea... sí, era, sabes, eu xogaba Martín Sánchez, que non sei, creo que é do ano 95. Eu xogaba con el. Eu xoguei con el. 95 debe ser, sí. Pois eu xoguei con el. El era juvenil de último ano. Joder. Eu era cadete. E claro, eu non vou decir que eu era follonero ni nada deso, pero a min gustábame picar. E gustame ahora tamén. E claro, eu picaba e despois viña Martín a defenderme. Claro. E claro, despois eu escapaba. Pero si, das así, un pouco Antonio Álvarez fala con meu pai, máis que cos dous. E convénceme así un pouco co tema de xogar juvenil de Nacional. E así acabo ali, non ten moito, ao final volves de Vigo, queres estar na casa. Sí. E como vos foi ese ano? Quen era o entrenador? Pois mira, ese ano empeza o primeiro ano juvenil de Nacional, empeza un chico que se chama Jesús Liñeiras, sí, creo que é, ou Jesús. É que eu creo que esa temporada creo que estaba eu no Santiago de Compostela. En infantiles, entrenando. Foi a tempada 13-14, pode ser? Pode ser, sí. E 14-15. E 14-15 creo que é cando chega Xa estás juvenil e... juvenil de primeiro ano e chega Iago Iglesias. É que eso cuidado, Ese equipo, Pedro Leis, Bruno Castro, Tino Míguez, Cristian Liñares. Cansouse a meter goles. Sí, non? E Tino tamén. É que ese segundo ano vin que salvades a categoría e quedades 13º, gaña a Liga o Vitoria, nunha liga na que está o Celta B, o Ourense Club de Fútbol Deportivo B, e gaña o Vitoria. Sí. Vitoria, quen? No Vitoria? Ni idea. Jorge Otero, que estaba xendía no Montañeros, creo. Jorge Otero, non? Ni idea. Non me acordo. Ni idea de quen gana esa liga. Pois, pero gaña a Vitoria, tío. Mira, eu ese ano recordo porque... As cebras. Recordo ese ano porque nos primeiros 8 partidos o Santiago non gana Todo un partido. perdido. Eso contou no Iago aquí, verdade? Creo que sí. Non gana un partido. Que foi, creo que sí, contou no Iago que dixo que el puxera a disposición do Presi o quería que Antonio non, Álvarez que lle dixo que tiña confianza absoluta, que non pasaba nada. Foi Iago quen fixo un clic na plantilla, rollo, vou cambiar a defensa de 3, vou facer aquí non sei que. Sí. Que despois dos 8 partidos esos facemos non sei, unha toleada de puntos, gañamos ao Deportivo en Santa Isabel, o sea, e ti sales, non, Chema? Porque que pasa despois? Sí, a ver, Iago fixo que o estilo de xogo centrarase moito na salida de balón, na defensa adelantada e bueno, despois chega o Depor. Falo ben, no? Ti tes que estar... Sí, a ver, non sei, eu... Beneficioute tamén, non? Un pouco o xogo de... Sí, realmente nese momento a min Iago márcame, porque eu creo que firmo no Depor por como xogábamos, porque xogábamos ca defensa moi adiantada,
Eu tiña moito peso, eu era un defensa máis, e na salida de balón tiña unha salida máis, como xoga Iago. Sí, Sí. pero con Como xuveniles. Claro, con xuveniles Chama a en atención. Santa Isabel, que Daquelas a aínda non estaba. A erva non estaba daquela moi ben, Sí. entón, pois mira, a min Iago daquela márcame, porque para min foi importante despois firmo no Depor. Xa falamos, xa temos entrevistado máis casos así, xente que sai dunha canteira grande do Celta ou do Depor xa nunha idade, eso, como é juvenil, que xa parece que é imposible volver a subirte á roda esta de tal. Sí, eu que meu pensamento cando firmei no Depor foi en plan, ou te subes ao tren agora Claro, claro. ou non subes. Porque era Ou segundo xa de non... juvenil, xa Sí, estabas sí. aí. A min o Depor xa me chamara cando era juvenil de primeiro ano, pero claro, para xogar en Nacional xa xogaba na casa. Xa xogaba no Santiago. Entón quedei, o seguinte ano xa foi División de Honor, xa Claro. xa era outra cousa, era intentar subir outra vez meterse na roda outra vez, por así dicilo. Con 16 anos chega a chamada do Depor, volveste a subir á roda, como comentábamos, e bueno, chegas a un auténtico equipazo, non? Porque como era Sí, iso? sí. É que eu aos chicos da miña idade xa os coñecía, que ao final xogas contra eles toda a vida. Parafita, Rodrigo Parafita. Está aí a camiseta. Iago Novo, Adri Castro, Aarón Sánchez, Naveira. Naveira, pero Naveira é un ano Un ano máis. máis. E Fornos tamén. Fornos, eu flipaba con Fornos. Era boísimo xa. Eu flipaba, tío. Animal, Eu decía, pues que este tío... Sí. É que este tío... É que, Era o que máis flipabas. eu Adri estaba- Castro, que tal? Moi ben tamén. Goleador, Tiña un gol, era unha animalada. Tiña de ten, seguro, O sea, Gandoi, que era máis- Gandoi, era un ano menos. Un ano menos, Era un claro. ano menos. Eu con o que flipaba era con Quique e con Gandoi. Cos dous. Eu era un enamorado do Falaban seu moito xogo. Gandoi era boísimo De tamén. Iago Novo tamén falaban Claro, sempre moi bueno, ben. sí, pero eu era un enamorado de Iago Novo, pero que Iago Novo coñecío desde que era un chaval que foi un campeón de España con él en Benjamines. Claro. Eu coñecío con 10 anos. Xa. E víalo xogar con 10 anos, era unha ratiña. Sabes? E aínda así. E daquela era unha ratiña, pero era pequeno, ahora está fuerte, ahora é Sí. un animal. Claro. Pero que daquela era delgadiño, pequeno, flipaba. Temos que ese primeiro ano incluso chegas a ir convocado co Fabril, un partido contra o Berín, últimas xornadas, non sei se te acordas ou se isto é verdade. Sí, eu fun varias veces, o sea, os anos de juveniles fun varios partidos Segundo co de- Fabril, segundo e de terceiro ano tamén. O que pasa é que o de segundo ano, o meu primeiro ano no Depor, non xogo moito. Está Moncho, Está Moncho, non xogo moito, xoga bastante máis Sí, Ramón que vímolo. Camín. Pero aínda así ese ano, bueno, hai lesións e sempre vai o Ramón ou iba eu Sí. ou tal. Pero ese ano tamén recordo que vou a selección galega sub-18 apenas en xogar. Eso por qué? Por que crees que... Iba tamén Moncho, igual desos dous. No, fun eu con Julen, creo que era. Julen Fernández. Sí. Despois, noutra convocatoria, viña outro porteiro que non recordo. É curioso eso. Pero que se xogar, non xogaba moito fun á selección galega. De feito, o seleccionador, que é o actual seleccionador, o sea, entrenador de Compos, Ah, Secho. Secho, e o entrenador de porteiros, que é César, que tamén estivo comigo a posteriori no Racing de Ferrol, Mira ti. dixéronme, nós non queremos o Chema do Depor. Nós queremos o Chema que estaba o ano pasado en Santiago e que queremos eso. Non Como Luis de la queríamos- Fuente. Non queríamos Leva- outra cousa. Con Joan García ahora que teñen Sí, aí. algo parecido. E dixéronme, nós confiamos en ti. Non sabemos o que podes dar e queremos levarte. E así foi. Sí. E ti estabas contento, non? Porque vivías en Coruña. Vivía aquí, Ajá. volvín a facer a fórmula de viaxes. Igual, de non? furgoneta. Non, igual non, porque División de Honor xa tiñamos unha furgoneta casi para nós. Claro. Parábamos a coller a Rodri, ali a mitad do camiño. A Parafita, Sí. en Cercedo. ou que? Sí. No Alto do Vento, creo que Sí. era. Fixen o que pasa que entrenaba ás 4 da tarde ou ás 4:30, non me acordo, e ás 7 chegaba a miña casa. Mellor, non? E chegaba nunha furgoneta que iba cómodo e levábanme a casa literal, prácticamente. Claro, non era a historia do bus. Non era a xa, historia do de- autobús e tal. Literalmente me chevábame a casa. O que pasa que, bueno, a minha etapa esa no Depor, visto ahora, gustoume,
pero non acabei moi encantado tampouco. O sea que seguías sendo do Celta. Estabas un pouco infiltrado. Sí, estaba un pouco infiltrado, un pouco, sí. O sea, literalmente. Pero por que un dis que pouco non acabaches de estar Bueno, non sei se era polo clube, porque eu estaba acostumado ao do Celta, non sei. Eu cos chavales co equipo genial, pero despois non sei. Había cousas que non me gustaban. Por exemplo, que diferencia había entre a canteira do Celta e do Depor? Non sei, eu era máis un pouco non polo trato persoal, que comigo tampouco vou dicir que tiveran problemas tal a nivel persoal. Pero non sei, nunca cheguei a engancharme de todo co club. Entón, pois bueno, recordo como unha experiencia boa, sabes, que a min ao final o Depor deume despois a posteriori de juveniles deume un contrato, estiven firmado con eles 2 anos. E a raíz deso xoguei en terceira colaracha ese mítico un pouco tal e despois salín cedido ao Racing. Entón, ao Depor estou agradecido. Que pasa que, bueno, non cheguei a conectar de todo co club. Pode ser un pouco tamén porque carto recordo do último ano que o primeiro ano non xogo moito. O seguinte xogas máis. O seguinte xogo... último de juveniles. Sí, o último de juveniles non sei, creo que a Liga tiña 30 partidos, creo que xogo 24 ou 25, non sei. Pero non sei, pode ser que a raíz de que como explicalo? Chegou Francis. Quería preguntarche por Francis, eu. Que tal? E que chegou Francis da túa idade. Que pasou aí? Chegou Francis na non sei, era a finales, faltarían 6 ou 7 partidos. Eu claro, eu viña de xogar todo. E de a noite a mañán eu desaparecín. Francis, Desaparecín das alineacións, desaparecín de... No juvenil, xogaba ele. Sí. De onde viña era Francis? Academia Spire, creo que era. Mítica Nigeria Academia ou algo Spire. Pero de Qatar. De Qatar. Creo que viña da Academia Spire de ali. O sea, ele era nigeriano. De feito, a ver, é unha cousa, ten un mundial. Sí, era un porteirazo. Pero claro, daquela... Como, ten un mundial? O sea, ten un mundial. Xogou un mundial. Sí, é verdade. Lesionouse nunha acción con Casemiro, ten un MVP en Old Trafford na Europa League, o sea, eu escoita, contra o rapaz, nada, ten un nivel que xa me gustaría a min. Sí. Pero bueno, daquela chocárame xogar 25 partidos e de repente, pois, desaparecer. Era unha época convulsa cos porteiros do Depor, non? Era o ano de Titón, Pantilimon. Que ti xogaches foches a adestrar co primeiro equipo seguro, non? Sí, eu fixen a pretempada, despois de juveniles eu empecé a pretempada con eles. E que tal? Empecé os porteiros desa pretempada eran Rubén Martínez, era Titón e era Francis. Que tal con Titón, ben? Vou vos dicir unha cousa. E aos porteiros do Depor caeranlle paus por todos lados. Eu flipaba. Era o meme. É que, a ver... Eu flipaba. Pantilimon, un tipo internacional con Rumanía, non? Rubén era sempre foi o porteiro tamén. Eu flipaba. Sí, non? Flipaba como entrenaban. Eu adestraban con Manu Sotelo, que con el coincidín no Celta e despois tamén coincidín no Depor. Eu alucinaba. Algúna anécdota? Vías para Rubén? No. Que tal te trataban? Tratábanme espectacular. Espectacular, de feito. Francis tamén? Sí. Francis era un personaje, realmente. O que pasa que non falaba español casi. Tiñamos que falar con él en inglés. E o inglés daquela, con 18 anos, era castrapo. Sí. Intentábalo. Pero Rubén era un tío espectacular. Paraba. Era unha animalada o que paraba. E Titón... Eu admiraba moito porque el xogara no Elche. Eu fixera un fantasy con meu pai e tal. e tiño. Admiraba moito, Aí está. Eu flipaba. Polo fantasy. Eu flipaba con Titón. Víalo xogar cos pés e alucinabas. Con Titón ou con Pantilimon? Titón, vale. Titón. O polaco. Despois chegou Pantilimón, que eu creo que coincidí unha vez con el nun entreno así, pero non recordo moito. Sí. Tal, o sea... Oye, teu pai sendo do Depor, que che decía? No, desencantámonos un pouco. Desencantámonos un pouco todo o tema, porque ao final... Mira ti, A min, eu queimeime moito no Depor, é certo, queimeime a nivel moi mental un pouco, bastante, non sei, ao final
desencantouse el tamén un pouco, que seguimos defendendo o Depor, sabes? Estamos agradecidísimos, pero bueno, situacións persoais que non gustan ou que tal, ao final meu pai defende o que ten que defender. Eu que sei, xa non é o que era antes. Claro. Despois pasas a senior, esa tempada co Laracha que comentabas, ofrece o Depor continuar, ligado ao club, co Laracha. Sí. Un equipo, bueno, Emil, Iago Novo outra vez, de Castro, Canuté, que subides todos do juvenil. Sí. Que, bueno, acabades 15º. Que tal esa tempada? Como recordas ese primeiro ano? Porque xogas todo, non? Fas unha gran tempada que gaña a Liga o Compos, por certo. Xogo toda a tempada, menos os 45 minutos do penúltimo partido. Pois mira ti. Porque además recordo por qué. Porque nun córner no minuto 45 Antonio, mítico xogador da terceira galega. Antonio López, non? Sempre aparece. No, Antonio, bueno, do Silva, non? Antonio Silva. Antonio González. Sí, outro central. Antonio González. O de Lalín, non? Sí, exacto. Ele é de Lalín. Xogou no Betanzos, no Arteixo. Gran central. Campeón de Europa con Galicia. Sí. Pois recordo que xogando comigo meteume un codazo e deixou un pollo así. Crees que sería aposta, Chema? Non creo. El vai forte, pero bueno. Non creo. Esos 45 minutos intentei sair ao campo, pero saín ao campo e fixen pa fora. Sí, a ver, o ano dese do Laracha é bastante convulso, porque eu entrenaba polas mañas co Fabril ou co primeiro equipo, e despois tiña que ir a Laracha pola noite. Laracha, ademais, é un pobo no que fai moitísimo frío. Fai moitísimo frío. E ainda por riba ese ano hai 3 entrenadores no Laracha. Foi o primeiro ano do convenio, por así decilo. Eu creo que non saiu ese primeiro ano como tiña que sair a nivel logístico, falo, non falo como club, que como club seguro que saliu ben ou saldría mal, non sei. Pero a nivel logístico foi complicado, 3 entrenadores, diferentes ideas. Claro. Ao final, quen estivo de adestrador? Eu recordo a Chollas, que foi quen acabou. Non, Chollas estivo de primeiras. Despois veu Josito, creo que estaba de responsable no Arteixo, non sei. E despois acabou, non me acordo quen acabou. Moscara non estuvera por aí. Non. Non recordo. E vos como vivíades desde dentro do vestuario? Como vivíades esta situación? Porque, era unha mezcla moi complicada, porque a directiva era do Laracha, pero quen mandaba era o Depor. Claro. Entón era unha situación complicada. Tiras e afloxas aí tamén. Eu creo que sí. Eu supoño e creo que sabía. O sea, vaste dando conta das cousas e eu creo que había bastante tira de floxas. Pero ti a nivel persoal faz un gran ano e iso dache a opción de despois o que chega, non? Como foi o tema da cesión? Podes nos contar? Iso é increíble. A ver. Eu non sei, eu acabo o ano 20 aniños tiñas cando acabou a tempada. Eu acabo o ano claro, sinceramente, eu contaba con ir para o Fabril. Eu decía, fixen un ano bo, o club o que me transmite o que parecía transmitirme é que había posibilidade de Fabril, que iba a estar no Fabril, que iba a ser parte do plantel. Empezo a pretempada co Fabril. Segunda B? Sí, ese ano que está entrenador Tito Ramallo, creo que é. Sí, Tito Ramallo. Eu empezo a pretempada como un avión. Eu creía que bueno, iba a quedar, que a semana de empezar dime, oye, non te vemos preparado. O Laracha outra vez. Non. Que era o final do Laracha, ademais. O buscar, sabes? O buscar outra cosa. Sí. Eu dixen que non ao Laracha. Eu non quería. Eles creo que seguían co convenio, o que pasa que, claro, era o último ano, co se non me convenio, ese foi o último ano. Con Óscar Gil Sanz. Pode ser, sí. Ese ano, o meu ano no Laracha non podía xogar co Fabril. Eu estaba cedido no Laracha e non podía xogar. Non tiña o convenio
ese nivel como para que o Laracha fora o tercer filial. Non, Claro. non Era outro podía. equipo, estabas Era en outro equipo, era outro tal, e non podía xogar co Fabril. Eu dixen que ese segundo ano dixen que non quería, e chegou a opción do Racing de Ferrol. Ostra. Aí empezou unha relación de amor de verdad, para min que non penso olvidar na miña vida. Claro, que chegas ali... Como é o Racing cando chegas ali? Que Basta, sensación aí che deu sí. como club grande? Claro, eu coñecía o Racing xa de Ferrol, o sea, xa o coñecías ao final, Sí. é un mítico de Galicia. É un grande, pode así dicirlo. Sí. Eu cheguei ali con meu pai a persona que nos movía os temas do club e tal, e digo yo ao meu pai, pero mira para aquí. Primeiro entreno na Malata, miraba así para arriba, mira para aquí, donde estamos, sabes? Eu, claro, salía do Laracha, campo pequeniño, erva artificial, non sei que, cheguei a Racing de Ferrol. Eu enamoreime do Racing de Ferrol desde o primeiro día. Pero desde o primeiro día. Eu sentía o Racing de Ferrol como se fora meu. Ferrolá, De verdad, eu... Sí. Ese primeiro ano, claro, eu contaba con vivir en Coruña para estar no Fabril. E vivía en Coruña. E ibas a Ferrol. E iba a Ferrol todos os días. Viaxaba con Diego Seoane. Sí. E a posteriori chegou Moreira, chegou José Moreira. Foi a nosa primeira entrevista de historia, Sí. Non vale furar. Sí. Flipas, en Chegou- época de pandemia. Chegou José Moreira, chegou en abril, chegou Quique Fornos. E Mira viña ti. con nós a Ferrol. Joder, é que ese equipo que ascendedes ese ano despois de gañar a Liga, despois superades o Jaén en playoff, equipazo, Armental, Pablo Rey, José Lu, Marcos Álvarez, Metía medo. Diego Garrido, ti eres un chavalín. Metía medo. Diego Rivas acababa de chegar despois de anos en segunda división, de chegou tal. un pouco máis tarde que a min, 2 semanas despois, pero Claro. El xoga todo, vimos por estaba Emilio Larraz de sí, Míster. que quedou ahora no Zaragoza, a Sí. ver como lle vai. Queremos preguntarche, porque ti vimos que xogache 7 partidos entre Copa de Deputación e tal, e recibes só 4 goles, Chema, eso... Porque Sí. entras no Vero Boquete. É que Esa historia podela contar. é que Debutas aí, non? Isto En Liga. é increíble, porque eu son de Santiago, Claro. en Liga debuto en Novero Boquete, San Lázaro, Contra Iago Iglesias. contra o Campus de Iago Iglesias, que ainda por riba ganan. Lesionase Diego Rivas nun choque con Catú. Era duro que tú, Me cago en Dios. Sempre me di, é amigo, ademais, é amigo meu, que xa coñecía de cando eu era pequeno. Eu vía xogar nas pistas de tenis de ali das Cancelas e quentarse, eu xa coñecía. Entón, cando debutei, ao día seguinte ou aos 2 días, dime, así, modo broma, dime, de nada, Digo, de nada, por qué? Nada, xa te lesionou a Diego Rivas para que xogues algo. Para que xogues, Joder. para que salgas un pouco do banquillo e tal. Cáscavos un hat-trick a Lesares ese día, 4-3. Increíble, non marcou un hat-trick na súa vida e métemo a min. Sí, sí. Pero despois xogas Increíble. contra 3 punteiros da categoría como eran Arousa, Bergantiño e Seu de Ourense, e só recibes un gol, no Couto. Eso sí. De falta. Sí. Sí, de falta. Que chumeteu? O mítico este, Sí. o histórico do Ourense, Rubén Durán. No, non era Rubén Durán. Non me acordo. É que son moi malo para os nomes. É Bueno. que son moi malo. Cáscavos son... Cáscanos, Sí. por enriba. Pero sí, xoguei ademais os partidos que presumiblemente eran os de que estar arriba de playoff e xogar os partidos complicados tocou. Como foi a celebración do ascenso? Complicada. A ver, conta aí, Chema. No, a ver, dadevos conta. No, a ver, é que ten cousa, porque, bueno, vos sabedes que o Racing de Ferrol pertence a familia Rivera, Sí. me refiro. E cando gañamos, reservan un bar inteiro para nós. O sea, Sí. para familias, para xente que estivera ali. Claro, o partido foi en Jaén ás 8 da tarde en 3 de xuño, acórdome da fecha, creo que foi 3 de xuño.
40 grados, Mima. Jaén, un domingo, ás 11:30 da noite, non hai un sitio. Non hai un sitio aberto. Entón tiñas que buscar. Que E xa buscas? bastante tiñamos co bar, non había nada. Nada. O que pasa que, bueno, despois en Ferrol fixemos a festa do Concello, fixemos tal, e bueno. Aí liouse. Sí, a ver, tampouco hai moito que contar. Como celebras un ascenso? Non sei, Pois eu nunca líala, ascendín. líala, saes de festa e non volves hasta as 8 da mañá do día seguinte. En gen logo mal, non? O ambiente. Sí, a verdade é que hasta no hotel, claro, nos viñamos de ascender de tal, e no hotel chegábamos á recepción e decíamos, no, es que tenéis que estar callados que hai huésped. E nos decíamos, ti cala, que eres unha amargada, que acabamos de ascender, acabamos de joder, pues tal. Cala a boca. Pero claro, a ver, o sea, irresponsablemente, me refiero, un pouco tal. Pero a euforia de ascender non é todos os días, non todos os días ascendes, a verdad. E claro, ainda por riba daquela terceira, segunda B, que se perdes ese partido tens que facer un smash para ascender. Sí. Pua, é que Sí. era unha hundida. A verdade é que sí que é un pouco cortar as alas na celebración. Sí, Joder, o día que sí. ascendes e tal, me cago. Sí, en sí. Como vou calar? Non había aí uns taxis para ir a, Que non bucalar. sei, a Sevilla. Que bucalaro. Ninguén o pensaba tampouco, non estábamos para pensar, Chema, ti compartías o vestiario con Pablo Rey. Aquí falaronnos de Pablo Rey cada cousa. Ti tes algunha anécdota persoal con Pablo Rey ou podese contar algunha? Sí, Divertida. Sí, mira, eu xusto falamos antes dos partidos estes do Bergantiños, Arosa. Daquela na plantilla a nivel salud tiñamos 11 xogadores disponibles. E Pablo Rey, claro, ten un golpeo que eu non volvín a ver na miña vida. Vos sabedes o golpeo que ten Pablo Rey nas faltas, en todo. Bueno, Pablo empezaba os entrenos sen quentares en nada, zurrándolle. Eso xa non lo contou aquí. Zurrando ya. Churre. Que non dixo. Churre. Zurrando ya a portería, pero con un animal. O sea, é desto que un día íbamos a xogar co Bergantiños, éramos 11 e 5 juveniles no banquillo. Había 5 juveniles. Luis Chacón entre eles. Luis Chacón seguramente que estivera entre eles. Sergio Otero. Malos juveniles, Luis Chacón estivo con nos en Jaén. Gardo yo recuerdo un cariño a ese rapaz. Era un neno espectacular. Indo vin perder onte en Córdoba. Luis era un neno espectacular. Era seguro que sigue sendo. Queres mandarlle unha mensaxe emotiva a Luis? Seguro que ves. No, que o gallalle vaya ben. Está indo, parece. Parece que lle vai ben. No Depor non o tratan moi ben. Parece que non o queren, pero... Bueno, Ese Depor... non creo que teña moitos problemas el para que lle queiran ben. Está claro que non. Non creo que. En León queren o ben. E o que vos cantaba, Pablo empezaba a zurrarlle as pelotas e sen tal. Claro, éramos 11, entrenábamos unha hora. É que non podías porque se caía un, tiña que vir un juvenil. E un día que empezou a zurrar ya a portería, claro, os porteros non nos poñíamos nin tolos. E colle Pablo Rey e tira e fai, sabedes a celebración mítica de que faz o lesionado e que tal? Simulou que lle deu un tirón no isquio. Mister, estaba Fran Beade de fisio, a Fran Beade, jodido, prepa, Fran Beade de prepa. Mister, me cago, mister, no puedo, me acabo de romper. Y de repente, Pablo, no me jodas. Emilio Larraz, Pablo, no me jodas. Además, Emilio Larraz, zaragozano. Pablo, no me jodas, por favor, Pablo, tío, por favor, no me jodas, que estamos aquí, que nos faltan 5 chavales, por favor, no me jodas. Y le empieza a hacer la de bailar. Mister, va, nada, non teño nada, mister, va, tal, non sei que. Pero gardolle moitos recordos a Pablo, a verdad. Despois dese ascenso, debutas en segunda B, 19-20, tempada do COVID que se para, e ibades na mitade da táboa, así... Vimos que debutaches na xornada 20, e supoñemos que por lesión de Diego Rivas. Sí, ese ano xa teño contrato co Racing, porque eu o primeiro ano estaba cedido do Depor. Claro. Ofrécenme renovar. No Depor, Sí. Eu chegaba do Racing de ascender
e o Fabril descendera. Fora o ano de segunda B que ti... saleu mal o ano. E en terceira chama o Fabril, chámame para renovar ali no... estaba Luisito de entrenador. Eu dixen, eu estaba namorado do Racing, sí que é certo que poden levar mellor decirlle que non ou tal, o sea, a negociación, por así decirlo, pero eu estaba namorado do Racing. É porque dis que podeches levar lo mellor. No, porque a ver, ao final non vou decir que... Rebeldía. No, pero, bueno, eu tiña claro, sabes? Tiña moi claro do Racing, Esperei demais, eu creo, a decirlle que non ao Depor. E bueno, por eso digo que podía levarlo mellor. Claro, E aí fame un contrato E ti estabas contento igualmente no Racing, a pesar de estar, bueno, un pouco... Porque, claro, porteiro só xoga un, e xogaba Diego Rivas. É que quen lle di algo a Diego Rivas. Sí, Claro. pero ti estabas Ali. contento igual ali. É que eu teño a mentalidade de que se eu non xogo e estou enfadado, teño dous problemas. Un que non xogo e outro que estou enfadado. Entón, se deixo de entrenar, se deixo de... Eu entrenaba para min. Eu sabía que... Ibas a estar preparado cando chegase. Claro, eu sabía que non iba a xogar. Bueno, ti realmente como xogador sabes cando vas xogar, máis ou menos. Sí. Máis ou menos. É como un porteiro máis, seguramente. Claro, tes un... Sábelo. Eu traballaba como un animal e intentaba, sabes, estar o máis preparado posible para que o día que me tocara, pois xogar. Eu estaba preparado e quería xogar e... Xogas 5 partidos. Estaba contento, é que non... É que eu sentía o Racing como meu, é que eu estaba no banquillo no Racing e parecía un aficionado máis, parecía un diablo, sabes? Sí, sí, é que Sí. a min expúlsanme ese ano, o sea, o primeiro ano en segunda B, expúlsanme o día de Atlético de Madrid na Malata por protestarlle, non sei, por protestar expúlsanme e non podo ir a Valdebebas, que xogábamos o día seguinte, a semana seguinte contra o Madrid. O Madrid Xa. que estaba Rodrigo e Vinicius. O que pasa que, bueno, Claro. iban un pouco para arriba, sabes? Pero Temos unha curiosidade, Chema, que ese ano xogas 5 partidos por a lesión de Diego Rivas e vimos que neses 5 partidos o equipo non marca gol. Ti recibes 5 goles, pero non secas o teu propio equipo. É curioso. se comeu mira. Tamén metemos 5, non metemos ningún. E empatades bastante, non? Tamén me dan o mellor xogador do mes, Sí, ese non a tiñamos, o sea, a ver, mal non o fixen, Sí, ostras. Mal non o fixen, pero Acaba esa tempada pola COVID, Sí, empeza a seguinte. Que como foi isto? Chegado o COVID como... non sei, a Como ver, que supuxo? eu recordo, a ver, que o tema do COVID, eu creo que todos queríamos acabar a liga e tal, e, bueno, Estaba desenterra de ninguén. sí, é que tampouco estábamos sufrindo moito, nin tampouco estábamos para pelexar por nada. Entón, pois, bueno, non sei. Levámoslo un pouco, entrenamos, vamos na casa e tal, pero pouquiña cousa. Porque o ano seguinte, volta do parón pola COVID, xogas un partido, vimos contra o Langreo, que creo que ganades 1-0. 1-0, Ferrol. Nada, ese ano é curioso porque eu recordo bastante, é o ano que baixo o Depor, a segunda B. Xogamos en Riazor, claro. Perdemos en Riazor nós. Claro, E ganamos ya na Malata. Sí, e recordo que tiñades a Jefferson Quintana e el Siño, Acordaste de E Elsiño? Nathan, Sí, sí. que E Dani Era un Nieto, equipazo, Alex López. joder, Pero eu recordo moito el Siño, tío. Gustábame moito. era máis longo, tío, que ¿Verdad? un día Era sin pan, así, pero era Era larguísimo. unha animalada. Pero era boísimo, El Sí, Siño. sí, era bastante bo, era un medio centro chegador, por así decirlo. Sí, sí. Entón, creo que marcou goles, creo, Sí, sí. Eu o que máis me impactara dos que viñeras de fora, Sí. porque ese ano Jefferson, Elsiño, Nathan, foi Jefferson. Jefferson Quintana. Eu Era unha flipa- bestia. eu Sí, flipaba, era un tío. animal, claro. Por Eu arriba. flipaba, tío. Eu decía, pero este tío meteulle un doblete ao Pontevedra na Malata. Correcto. Na primeira Xornada ou segunda, non me acordo. Sí, que Que é verdad. gañou o Pontevedra 2-3. Sí. Sí, sí, sí. E metelle o doblete. Era un animal, Sí. era un becerro. O sea, Sí. eu A mí flipaba. molaba moito ese Racing. E despois, claro, despois desa tempada, que pasa? Porque cando marchas por primeira vez fora de Galicia, vas a Palencia. Como foi a saída do Racing de Ferrol e por que tomas a decisión? Porque non xogabas? O Racing de Ferrol, a saída do Racing de Ferrol é moi simple. Eu acababa o contrato ese ano.
E non supen máis. O sea, non te quixeron... Non hubo acercamento por parte do club en ningún momento. Eu Curioso, claro, sinceramente, porteiro novo que eu sinceramente, integrado, no eu equipo. sinceramente pensaba que iba a seguir. Eu pensaba, e a xente do meu entorno, e incluso en Ferrol, eu pensaba que iba a seguir. O que pasa é que eu acababa o contrato o 30 de xuño, como casi todos os futbolistas, e 2 semanas antes enterome que firman fan oficial a chegada de Gazzaniga, que ninguén vai dubidar do nivel que ten Gazzaniga. Entón, eu enterome por eso, sabía que Diego Rivas tiña contrato, entón dixe, bueno, Ainda así un porteiro novo que está integrado, que está xogando cando xoga, non sei, a tal un pouco máis. Sí, a ver, Cesión ou así. non sei, por min, se fora por min, eu firmaba outro ano, o sea, eu firmaba outro contrato no Racing. Claro. Vamos, o sea, é o que vos digo, era, Xa. vamos. Doeu cando tú antes que marchar. Sí. Eu recordo que estaba en casa dos meus avós e choraba, o sea, cando me enterei do fichaje de Gazzaniga. Porque aí xe dixetes ti isto. Claro, acabouse, sabes, é que teño que marchar, é que Claro. Diego tiña contrato, Gazzaniga ninguén vai dubidar do nivel e do que fixo en Ferrol. Dixen, bueno, xa estou fora. Entón, bueno, daquela que ata que firmei en Palencia, pois foi un pouco de asimilar e baixar os pés á terra un pouco, porque no Ferrol non vou dicir que estás nunha burbulla que ao final ao final é un equipo máis, sabes, pero bueno, tocoume asimilar que non querían que seguira, sabes? Claro. Bueno, E non hubo opcións de quedar por Galicia? Ou preferías ir? nada. Nada? Nada, Nin en terceira? Terceira ref? Tiven un acercamiento ese ano do Ourense Da U de Ourense. CF, CF. do Ourense CF, que vai Marqueta. Da Arzúa. Mal non lle vai. Marqueta tampouco máis, señor. mal non lle vai. Por que Palencia e que tal? Que aprendiches vivindo fora? Porque era a primeira vez realmente Sí. fora de Galicia, da túa zona de confort. Podes nos contar así un pouco rápido a etapa Bueno, pois Palencia? eu chego ali un pouco representantes, é a maneira que te chegar ao final. Terceira ali en Castela, é unha etapa difícil e á vez moi gratificante, e que acabei moi feliz ali. Eu acabei encantado ali. Eu empecé a pretempada o 1 de agosto. Do 1 de agosto a 15 de setembro, que empezou a Liga o 21, non sei, daquela ainda se empezaba un poquinho máis tarde pola COVID, vin 3 veces a Santiago. De isto de ter un fin de semana, botaba de menos, teño que volver, sabes? Claro. Botaba de menos, teño que volver, facía 4 horas de coche, volvía, entrenaba o lunes, volvía, eu facía. E despois hasta Navidad non conectei de todo, pasaba mal, sufría un pouco o botar de menos. E foi voltar de Navidade, foi, tío, fixen un chip, non quería volver. Pero que cambio, que Entendo que dis. cambiou Non aí? sei, ao final En ti mismo. En min, foi en min, porque os compañeiros foron espectaculares, as vivencias que vivín ali, o sea, a xente era espectacular. Sí que é certo que é un humor distinto, son tradicións distintas. Bueno, para min o primeiro foi difícil, pero que despois non quería volver. E que despois eu ata final de ano non volvín a Santiago. Pero despois 22-23 Chema chega chamada do cese de Arzúa, do queixo mecánico, e vaste 2 aniños para Arzúa. Que pasou? Que tal por Arzúa? Contanos. Pois, mira, eu non firmo no Arzúa de primeiras. Eu reúnome con Alberto, Sí, Alberto Mariano. con Alberto Mariano. Reúnome en xuño. Subindo para o son do camiño, eu estaba moi pouco convencido. E chamolle, digolle, Alberto, mira. Ibas de pasadón, Chema? No, iba para el son, Mira, Alberto, que no estoy convencido. Non estoy convencido. Para ibas volver, non? Para Galicia, ou que? Sí, eu contaba con que me saliera algo xa fora a segunda ref ou Porque de algo. quedar en Palencia non Non o valoramos nin eu nin o club. Porque eu creo que
para o club era un esforzo grande ter a unha persoa de fora que ahora o club actualmente está facendo unha aposta por subir a segunda ref e tal, pero nin eu valoraba quedarme, nin eles valoraban que me quedara polo gasto que lle facía o club, ao final. Entón, pois eu chamo a Alberto Mariano e digolle que non estou convencido, que non tal. E pensando que o que me pasara o ano anterior, que me vai chamar alguén ou que vou ter algo mellor algo mellor. Non quero dicir que Sí, a bueno. sea mal, home, pero Entendémonos. que iba a ter algo de e non tiven nada e despois de dicirlle que non ao mes ou ás 2 semanas eles empezaron a entrenar e dixenlle, oye, sei que che dixen que non, pero deixasme entrenar. Solo entrenar. O sea, deixame entrenar para empezar a meterme en dinámica, meterme, se sale algo, pois bueno, ter unha condición física boa. E de aí as 2 semanas, o sea, de que empezo a entrenar aos, non sei, se os 5 días ou os 6, xa me dixeron que te quedas ya ou non te quedas, ou te quedas. E aí dixen que sí. E aí dixen que sí. E convírtete nun dos mellores porteiros da terceira ref, ese ano con Christopher de suplente, que debe ser bo personaxe. Tampouco suplente. A ver, el xoga os teus primeiros partidos e despois ten unha lesión na espalda, tal, pero bueno, hombre. Crees que ao mellor xogaba el? No. No, pero bueno. Pero moi bo, tiñades moi bo equipos, Joder, hai equipazo. Mira, ao nivel da portería xa o di. Mira, se facedes vos onde acabaron cada un? Un repaso dos xogadores. Antañón, Hugo Suárez, Izan, Brian, Mario Prol, Aldán. Bueno, hai moitos máis, pero Chiño. É un equipo moi novo, aparte. E ti, falábamos antes, con 24 anos Chema xa era dos veteranos do equipo, que non sei. Que tal en Arzúa? Ese primeiro ano mantedes vos porque vos salva un pouco ali a federación? Sálvanos a federación. Pero bueno. O sea, literalmente sálvanos a federación. O Boiro tirábase dos pelos. Porque era o que tiña que ascender o que debería ascender por a categoría de por o nivel de preferente. E o Boiro estaba que se tiraba dos pelos. Pero eu recordo ese ano con cariño e sobre todo ás veces con impotencia, sabes, es que os rapaces eran moi bons, tío. É que ti vías os rapaces, é que nome por nome, Enjamio, Mario Prol, Lucas Antañón, lesionaras a Mario Prol, Aldán Naval, que Aldán era unha animalada. Está sendo, Vacunou a Londres outro día. O taconazo ese. Sí. É boísimo. O ano pasado non haya disfrutado moito. Claro, é verdad, claro. É que ese ano Arzúa pois a verdade é que é difícil. Aaron Rama estaba tamén, lateral izquierdo. Pois foi complicado porque empezábamos ben, logo hubo baches, claro, o que ten a moita xente xoven é que realmente éramos todos, é que eu tiña 24 anos e estou falando como se fora un veterano, pero sí. Pero claro, faltaba o mellor veteranía no equipo, anos, sabes? Faltaba maldad, eu creo, sabes? Desta que bueno, vais a acabar o partido no minuto 70. Xa. Que en terceira fai falta, sabes? Pero bueno, xogades un ano máis en terceira e temos apuntado aquí o fin do queixo mecánico porque esa tempada foi, hai que decilo, o sea, foi terrible, horrorosa. Que pasou ese terrible ano con Chus Baleato aos mantos? Pois eu creo que o club non contaba con sair en terceira e fai o equipo moi tarde. É que chega xente de fora non vou dicir que teñan máis nivel ou menos, pero ao final se trae xente de fora non coñecían, teñen que adaptarse. Tens que adaptarte, e a terceira galega é complicadísima. É que é complicadísima. Entón tardamos en adaptarnos. O vestiario que tal, Chema? Porque cando vai tan mal, porque acabaste dos últimos con 18 puntos. Te teño que dicilo que o vestiario era un polvorín, ou? No, todo contrario, de verdade, había xente. Ao final sabíamos o que tiñamos. Xa. É que ao final se tes 18 puntos ao final de ano. Xa. Sabes o que hai tampouco. É que faz? Métenche 60 goles en nunca recibiches tanto, No. Non estabas acostumbrado a eso. No, ainda por riba, claro. É que eu non sei, recordo un partido en Sarria. Minuto 1 e minuto 2 xa facemos un penalti. Paro. Pero que no minuto 10 expulsanos a un, caen 3.
Podían ser, sabes? Isto de que che sai todo mal, sempre. Recordas eu recordo ese ano con moita pena, porque nin Chus Baleato merecía o que pasou, nin o club, o sea, o club é a xente do club é espectacular. Víctor Opresi é unha persoa espectacular. Gómez, pero non vos toldos. Pero non merecíamos o sea, a xente non merecía o que pasou. Xa. Ao final acabou Alberto Mariano tamén con nós. Non puido facer nada. Non, era imposible, é que era imposible. Eu, sinceramente, non é que me dera por vencido, pero eu sabía o que pasaba en octubre. Sí. En octubre xa sabías o que podía pasar. Aquí comentábamoslo tamén, sí. É que traes xente de fora, traes os resultados non acompañan desde o principio, non eres capaz a E ti encadenar. esa perspectiva que xa tías ao principio, non pensaches en marchar ou... Eu pensei en marchar ese ano, eu iba a marchar. Eu é que tiña unha opción de ir ao Bergantiños ese ano Non estaba mal. e acabei no Arzúa descendendo con 18 puntos e o Bergantiños acabou campeón de Liga Con Santi Canedo titularísimo. con Santi Canedo con Secho de entrenador, con non sei cantos puntos. Que has hecho coñecíalo ben, claro. Sí, claro, da selección e tal. Entón, pois Mira ti. é complicado, sabes? Eu pensaba, decía, "Buah, podía estar aí", e Porque, ao final porque quedache, diciches, claro, bueno, estabas aí xa, non? Sí, a ver, pasaron uns par de factores así fora negociando con eles que non me gustaron a nivel club, a nivel tal. E non, bueno, nese momento considerei que non era o adecuado para min e dixen, non vou quedar na casa, vou estar tranquiliño, as condicións para min eran boas, o sea, Claro. Pero bueno, no fútbol non todo é malo porque o ano seguinte chega ese verán, firmas polo Noia, que acaba de ascender, o Noia de Iván Carril, e facedes un ano... Contanos ti un pouco, Chema, porque como foi? O do ano pasado, dígolo en serio, xunto co etapa en Ferrol, que lógicamente xa non era Portal, que Ferrol sentínme como da casa, o do Noia do ano pasado é unha animalada. Eu creo que é o momento que eu decía, é que vexo 20 animales correr como a perros todo os 90 minutos. Os 90 minutos. Claro, é unha pretempada, decía, Descenso, é que non lle ganábamos nin a Dubra, que non é por faltar yo respeto aos clubs, son pero equipos que ao final de son preferente. equipos de preferente ou de primeira regional que o sea, tamén enfrentámonos a equipos de primeira, é que nos costaba. Claro. Eu decía, buah. Verás, Buah. outro Arzúa. No, tanto non, porque ao final pero decía, no, por favor, outra Sí, vez. está claro que outra non era, vez no. o equipo a priori non era para facer a temporada que fixo. No, si o objetivo era claro, o objetivo era salvar a categoría canto antes mellor, Claro. para non chegar ao final co agua no cuello. Pero metedervos en playoff. Nada, eso é increíble. Decías que o corpo técnico tivo moito que ver, non? Increíble. O Noia do ano pasado, quitando que os rapaces tiñan o nivel, corrían, sabe, o sea, quitando o tema dos rapaces e dos xogadores, o Noia do ano pasado é do cuerpo técnico. É de Iván, é de Borja, é de Fernando, é de Pampín, é de Adri, que é o preparador físico. Dirías que na túa carreira é o ano no que máis peso, máis importancia ten o corpo técnico nun equipo. É posible, porque tamén é certo que na Liga foi ben casi todo o ano. Eu creo que miraba outro día, estivemos séptimos Sí. casi toda a Liga. Pero acabastedes como un tiro. Non houbo casi baixóns, non houbo tal. Sí que partías algún partido e puña este noveno ou octavo, pero sempre séptimos. E Iván tiña un peso que iban todos con él, sabes, analizaba os partidos, era boísimo, nos partidos acertou, tiña que cambiar X cousa, acertaba. Iván é
De eso se trata, non? É que claro, a ver, tamén a experiencia fai un pouco, non? Sí. Creo que non xogou a pouco nivel. No? Estivo por moitos sitios, Sí. E bueno, despois acaba o soño contra o Estradense, despois de 1-1 en Noia e 2-0 na Estrada. Eu recordo que 1-1 en Noia foi... Tiveches un fallo, Chema? Liadiña. Sí, pero tamén fallou... Era Irra, quen estaba de porteiro ese día? Ou... Xa non me acordo se era Irra ou Coque. Bueno, tamén fallou. Ese día... Sí. Pero bueno, Non despois me na Estrada fixeches un partidazo a pesar de 2-0. Sí, a ver, no playoff o do playoff foi difícil porque Estradense... Estradense pero que é real é que non nos ganara ningún partido na liga. Sí. Xa. Empatáramos na Estrada e en Noia tamén empatáramos. O sea, o que pasa é que, claro, non é que non contáramos, pero nos fomos a Betanzos o último partido de Liga, minuto 87, mete Iker Carril un gol. Historia. Mete Iker Carril un gol. E claro, Dilo como... Iker Carril, o cabrón, que vía nos entrenos, matábame, porque tiraba todas a muñeco, o cabrón. Pero despois mete o gol en Betanzos, o do playoff, é unha alegría, eu que sei, é que para o club é histórico. Eu creo que fixemos historia no club. Aparte, mellor tampouco contaba desde o vestuario, contaba Que va, nada. Se Foi nos un pouco caído do ceo. foi caído do ceo porque nós, faltando 5 ou 6 jornadas, non estábamos cerca do playoff. É que realmente foi un cúmulo de carambolas, Arousa mal, Alondras mal. Alondras, desde que veu a Noia, que nos ganou a nós, meteunos un meneo histórico. Bueno, empezou a parchear, a pechear. Nos meneou como quixo. A raíz deso, empezou a pechear. E vos ganastes E todo. nos fomos a Arteixo. Partido malísimo, eu estiven vendo, malísimo, perdón, Chema, pero... Noso. No, malísimo O general, en general, un partido horrible, pero ganaste. No, eu creo que empatamos. 1-1, pode ser. 1-1. Eu creo que empatáramos. Pode ser. Unha falta aí. Fallaron dos penaltis. Fallaron dos penaltis eles. Paraches, tío. Parei un e outro foi ao pau. Mira ti. Claro, nós non contaba. Eu non contaba. Eu o do playoff, eu tiña un viaxe a Dublín. eu íbame a Dublín. O día da volta, Ostras. eu íbame a Dublín. E que fixeche? Perder o viaxe. Bueno. Claro. Pagou no Presi, Botana? Ou... No. Bueno. Paguei no eu. Eu íbame a Dublín a ver a Tyler, the Creator, de viaxe, sabes? Ca miña moza e con familiares, sabes? Eu íbame... E ninguén contaba. Entón, pois mira, chega o da Estrada. O día do Estradense, 1-1, ambiente bestial. Claro. A afición da Estrada que tamén se desplazou, fíxolle un recibimento e tal, foi bonito. A verdade é que fixen unha liadiña, estaba, bueno, é raro que pase. É fútbol, ao final, eu que sei, hai que convivir co fallo. Temos unha pregunta de Vilaverde que di que non minta, bota algo de menos ao Noia. Sí, claro que voto de menos. A ver, ao final eu en Noia síntome un pouco na casa tamén. Ao final o grupo que había ali, para min é difícil encontrar outro tan bo, de verdade. Creo que o grupo de amigos que había, o sea, xa eu iba no coche con Mario Constenla, Axel, Aldán, Izan, son amigos cercanos, espectaculares. E despois estaba Hugo García, Piñeiro, Paco, xente da lixa. Rivas, logo Losadas, me refiero, non quero deixar ninguén tal, pero que o grupo humano que había en Noia era espectacular. Pero bueno, chega este verán e chega a actualidade, chega o Arousa, un dos punteiros da terceira ref. Como foi, bueno, como chegas a Arousa e que tal? Se chegaron outras ofertas, podes contar? Chegaron algunhas cousas interesantes. Non tan boas. Ou sí, sí, a ver, unha cousa de segunda ref. Do equipo da túa cidade, quizás, que temos unha pregunta aquí de Nieves 13 que di, é certo que podeches firmar este verán polo Compos, Chema? No. Vale. Cero. Pois eu esperaba unha oferta do Compos por Claro, nunca xogaches no Compos. No, pero é a realidade. Eu estive no Compos, eu fui un seguidor do Compos toda a vida, ou casi toda a vida. Eu fui a Salamanca
nunha fase de ascenso que perden despois na volta, pero eu fui a Salamanca, creo que meten a Beira, gol. Creo que empatan ali en Salamanca e perden, empatan, o sea, creo que meten a Beira e empatan. Pero eu estaba na grada do Compos. Xa ves. Non sei, eu estaba en Balaídos o ano do Covid que ascenderon a segunda ref, Ai, sí. que non había público. Eu estaba, Por que? porque teño Contactos. Como? había algunha cousa ali. Estaba Pedro Leis. Estaba Pedro Leis celebrando o ascenso. Claro. Gustaríache estar algún día celebrando un ascenso que Compos, Chema? Non sei, se non se dou tampouco. Eu vivo moito no día a día, sabes? E agora Que tal no Arousa? Arousa é, vamos, é o meu objetivo é Corousa é un club grande, non? Sí, eu é certo que eu no Noia estaba moi ben, pero eu quería Algo máis. dar un pouquiño máis Hai diferencia, non? Víctor Ouso pregúntanos aquí, que crees que debe sair o Arousa desta terceira? O sea, é un equipo que se ve de superior entidade, non? Eu creo que o Arousa como club é un equipo de segunda ref ou de máis. Me refiero, Sí, é un equipo que non é non é correspondida á categoría que ten agora. Si é certo que leva 3 anos difíciles ou 3 ou 2 anos ou 3 na terceira federación, pero eu creo que o club como tal é un club de máis categoría. E tedes moita presión, porque despois, sobre todo despois da tempada do ano pasado, que foi decepcionante, ao final a nivel de club para a afición e tal, notas sintes que haxa presión por ascender ou... Non sei, Por ao quedar final eu sempre digo que eu quero esa presión, sabes? Eu a nivel persoal. Quero que a xente me aprete, quero que loitar por cousas grandes. Eu creo que o club sabe que detrás hai moita afición, que bueno, pois que o obxectivo é ascender, entón, pois bueno, vai ser difícil, é certo, pero bueno, creo que Ides joder o Compos, que son os grandes favoritos a priori. espero que sí. Sí, non? Ti decías que non vai ser fácil para o Compos. No, é que ti ves agora os equipos, o Compos ven de esta semana, ven de empatar co Gran Peña, o Gran Peña empatou con nós tamén, o Gran Peña tivo un penalti no minuto... Patou co Estradense tamén. No minuto 80 tivo un penalti a favor o Gran Peña que parou Ales. É que vai ser complicado. Está todo moi igualado. É que a Liga é complicada, é que ahora hai 5 equipos con 11 puntos. Tamén é certo que a clasificación actualmente non podes sacar conclusións tampouco de aquí a marzo vai cambiar. Moito, seguro. Pode haber moitos cambios. Pero ti que equipos ves, home, evidentemente o Compos é Sí. un pouco o Coco está chamado a ser desta categoría, pero ti que equipos ves aí que poden estar con vos arriba? A priori o Arousa, segundo. O Gallá estemos Aparte do vos, estemos nós peleando co Compos, bueno, co Compos e con todos, o sea, o Gallá sea, vamos. Pero eu creo que, mira, a min gústame. Gustábame moito máis no pasado, que estaba Gonza de entrenador. O Alandras. Gustábame o A min Londres. o Londres está... Gustábame moito a Londres. Teño que ver aos Somozas, teño que ver a Austradense, a ver como está, o Boiro, que ainda non xogamos contra eles, o Villalbés o outro día Meneus. meteu unos 3 en 45 minutos, a ver. O Villalbés, que equipo, Que equipo. Claro, que hai varios equipos este É ano que que... hai moitos equipos. Hai moitos equipos que poden estar. E despois o ano pasado xa temos o Donoia, quen che di a ti que este ano non vai haber un equipo que non contas e vai estar aí arriba. É que é complicadísimo. Que tal con Gonza? Moi ben. Moi ben. Eu creo que ao final xa a nivel xeral, do equipo, o equipo é un equipo novo. Sorprendeuche algún xogador en concreto? Mira, eu cando cheguei a Vila García e o primeiro día, o segundo día, eu vía o ritmo da bola, Outro e eu nivel. decía, eu flipaba. O sea, é que era un animalada, é que Como non se meteron en playoff en voaban. así? Voaban, non sei, ao final o do ano pasado quedou aí. Sí. Deixalo aí, non volver ao do ano pasado, non hai... É un equipo novo, é un corpo técnico novo, xogadores novos, Nada que ver. No. é que, lógicamente, Gonza ven coa súa idea, temos que adaptalo, temos que adaptarnos. Pero, vamos, eu creo que estamos cerca de ser un equipazo.
un equipazo, de verdad, digo en serio. Sorprendeume Lombao, tío. Sí, Alex Lombao. Pois xa Por ves. sorprenderme, Lombao... Non o pilotabas tanto do ano pasado no Viveiro. Sí, no Viveiro Explotou o ano pasado. meteu nos dous en Noia. Pois xa ves. Sí, Pero, sí. sabes, ao resto xa o coñecía, me refiero Martín, Javi Sí. Rey, Iñaki, xa, Pacheco, xa os coñecía, me Claro. refiero, pero por Sorprendente. desconocimiento, por tal, Lombao, Ascenso ou non ascenso. Para terminar co Arous, que non queremos... o Gallá. Toco, perdón, pero toco Sí madera. ou non. O Gallá. Eu creo que sí, pero ojalá que sí. Perfecto. Sí. Pasamos ás preguntas de audiencia. Pasamos ás preguntas da audiencia. Un par. Temos, como sempre, Dani Torrado preguntando. Irmão de Carlos Torrado, pode Sí? ser? Penso que sí. Non o sei, de verdad. Dani, con Y. Dani No, Torrado. triple non, eu penso que sí. Sóname. Ou primo. Pode ser. Que che pregunta, Chema? Cal é o mellor adestrador de porteiros que tiveches? O que máis che marcou? Tiven a suerte, ou a sorte, mellor, de ter moi bons entrenadores de porteiros, porque canteiras, Claro. despois a posterior en seniors. Mira, eu teño recordo de Manu Sotelo estar no Celta e no Depor, coincidín con el. Espectacular, espectacular. Ahora está no Brentford, en Premier League, me refiero. Nivel ten un pouco. Sí, sí, sí. Nivel aceptable, sí, sí. Nivel ten un pouco. Pero despois recordo moito a David tamén no Depor, Pero, mira, Fernando, o ano pasado en Noia. Este ano estou con Félix. Sergio Castiñeiras. Que son boísimos. É que son boísimos. É que non gardo, é que non hai entrenadores vos, o sea, hai diferentes maneiras de traballar. Os tres que tiven aquí en Galicia, e máis Verdu en Arzúa, non teño nada que decirlle. É que Sergio en Arzúa, gardo ahora unha relación con el espectacular, é boísimo. É que é boísimo. É que logo en Noia, Fernando, que é increíble traballar con el. Increíble. Sí, señor. E gustaría nun futuro ser adestrador tamén? de porteiros, Estou mellor? pensando. A verdade é que de primeiras nunca me chamou. Pero despois vaste facendo maior e dis chama. E agora que teño 27, pois eu digo, pois adestrador de porteiros me gustábame. Análisis tamén me gustaba moito, scouting, non sei, algo así. Que bueno, ainda che quedan anos de fútbol ao final. Sí, porque sí, os sí, porteiros de momento mellor 10 ou 15 anos. ainda. pensado non teño. De momento pensado deixalo non teño. Ahora igual mañán igual me levanto co pé diferente, pero non teño pensado deixalo. Temos unha última pregunta de audiencia que é de que Barsete que di asemellaríaste en alguna característica a un tal Mark Evans? Tiven que buscar quen era. Eu tamén. Que é o porteiro de Inazuma Eleven, sabes? No, Vou cambiar a nunca- pregunta. Alguna característica de un tal Benji Price? Que é Inazuma Que- É como de saberos fijo. Claro, joder, Inazuma Eleven, mando celestial, tío. Nunca vin. Non entendo nada. Nunca vin nada. A cara de Mourazos mirando para eles. eles. É un estilo Oliver e Benji, pero de chavales máis novos. Nunca o vi. Tiñan superpoder. Pero que tiña bigote ou algo. Era porteiro. Ah, bueno, pois non. Era boísimo, Non lle seguro. podo decir. Como Benji Price. Eso sí que o manejo máis. Eso Claro. manejo Tes algunha máis. característica de Benji Price? Mola o tema gorra. A mí sei. No. Non levas gorra, Chema. Bueno, pois que pasamos con Eros, non? Xa, que entre aquí a explicarnos o que é Inazuma Eleven. Que entre Pasamos ao o Furancho Furiño. Boas, Eros, que tal? Como estamos? Bueno, pois sentados, como sempre. Eu aquí flipado con que non sepas cabo que é Inazuma Eleven. No, non sabemos ningún que Pero bueno, Pero bueno, poñeche individual, que fixeches a pregunta. que nos traes preparado hoxe, Eros? Pois Algo nada, dinámico. O de sempre é un xoguinho. Que Veña. estiven bichando aí o Instagram e vexo, e ademais polo comentario de Tyler, the Creator, que hai moi bon gusto musical. A ver. Vai ir por aí. A ver. Bueno, primeiro é un hobby. Gústame moito o pádel. Sabía que ibas a decir eso, O pádel. Gústame moito. Un día xogamos un partido, Chema. Estamos, vamos, Aquí en apostamos Santiago. o que queirades. Eu gano, che, O que Chema. queirades. Chema. Vale. Bueno, Eu xoga está no aquí. revés, Chema. Se queres,
Eu xogo donde queiras. Eu xogo donde queiras. Queda dito, Son igual de malo nos dos lados. Ten pinta de ser bo, Sí, un perfil Ale Galán. Oh, sí, ojalá. Pero gustame máis velo casi Sí. que xogalo. Guai. Bueno, o bigote teu xa empeza a ser algo característico. Cando comezaches a deixalo? A ser narco. En Ferrol, eu creo. Non son narco. Non son Sito Millanco. Eu creo que en Ferrol, pero daquela ainda tiña barba, o sea, ainda iba facendo tal, pero desde aquela dixen, bueno, xa non me afeito, e agora teño a coña ca miña moza de afeítame, non me afeita. No, mejor, déjate así. Sí. E correu perigo nalgún ascenso o ano pasado, algunha aposta? No, non me ha puesto el bigote. Non me ha puesto el bigote. Mátante na casa. Pódenme poñer o pelo blanco, que xa o tiven, pero non me xogo bigote. Innegociable. Bueno, por certo, hai que falar das tatuaxes, Hai Sí, bueno. moito superhéroe, moito... Agallas Sí. el perro cobarde. Sí, O meu Top, favorito. Teño favorito. bastantes cousas aquí O meu- movendo. Cal é O meu a que máis che gusta? Agallas el perro cobarde, sen A dúbida. ver, A mí me a ver, teño aquí o Capitán América que está Hostia. increíble É que é feito. espectacular. Teño aquí Claro. a Iron Man e Spider-Man increíbles feitos tamén, é que teñolle todos moito Amante cariño. de Marvel, Sí. Como debe ser. Sí, Teño sí, aquí algunha canción, algunha serie, bueno, agallas, este es de Eddie, outra canción de Mac Miller, bueno, Hostia, non sei. que guapo, tío. Top. Non me Está gusta. guai. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches? Pero, ollo, non ten por que ser por un motivo de alegría, senón por cousas que pasaran. Hai algunha anécdota. A ver, o viaxe a Rumanía co Celta estivo bastante ben. Que eu recordo esa viaxe, xogamos un partido, creo que foi co Steaua de Bucarest. Triple un pouco tal, pero O único equipo que creo que agora digo en serio, creo que era o Steaua de Bucarest no que tivo que vir a policía a escoltarnos. O sea que estaba por ali ya nutrado, non sei. tirando pedras. Non sei. A nós tiveronos que escoltar hasta autobús. É o que recordo, é bastante... Non torneo de nenos. 13 anos, creo que tiñamos o 14. Bueno, ali uns andan con chiquitos. Sí. Mira, esa é unha boa anécdota. Un ídolo da tua infancia. Mira, da miña infancia non che teño moito, pero da adolescencia, para así un pouquinho máis tal, Toni Kroos, tío. Pensei que iba a decir un porteiro, macho. No, tío. A nivel futbolístico, despois, sí. o que sei, o meu pai que traballa de sol a sol, o meu avó que traballa de sol a sol, que traballou na súa época de sol a sol, a miña nai que traballa, sabes? Sí. Pero a nivel futbolístico, Toni Kroos, tío. Don Antonio. Deume unha Ollo. pena que cando se retirou e todo o rollo, buah, Ademais sendo dos mellores do mundo. É que saber retirarse. saber retirarse. A que tres xogadores cos que compartiches vestiario levarías a gastos pagos a Punta Cana? Esta me encanta esta. Hugo Losada. Que personaje debe ser o Guiño, Hugo Losada. O Bodos Losada, O Bodos Losada. Vou decir do ano pasado, do Noia. Hugo Losada, vou poñer... A Tobías? Vou poñer... Tobías non creo que lle nos Tranquilo, en Punta nos Cana. todo incluídos, non creo. Igual durme demais. Levaríame a Mario Constenla, Hostia, Mario. Axel, pero bueno, ao coche todo o ano pasado co que fun a Noia, Aldán debe ser un perigo tamén. levabo comigo. En Viveiro beben ben en Viveiro, Bueno, Viveiro é boa zona. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? Palencia, tipo. Palencia, mira, en Palencia nun campo de fútbol non, pero unha situación do club que pasou que chegamos a un campo e non tiñamos permiso para entrenar. Porta cerrada, todo Cristo para casa. Hostia, Día libre. que non me entreno. Non había permiso para entrenar. Por exemplo. Cal é o guilty pleasure de Chema? Non digas nada. Sabes o que é o guilty pleasure? Sí. Ves? A ver, supoño que diredes o meu, como se di? Sí, O meu bueno, pecado. sí. Bueno, algo Sí. que non che pegue, pero que Claro. che Sí. gusta.
É o primeiro invitado que sabe o que é o guilty pleasure. A ver, un pecado, ¿no? Sí. Me refiero, Sí, así unha Guilt. cousinha. un capricho, por así Sí. decirme. Tío, a min gustame as tartiñas de queixo, tío. As tartiñas de queixo, tío. Eu son un tolo. Sabores, experimentos aí. No, con a min Lotus xa vai cansando un pouquiño, pero a tartiña de queixo, sí, tío. Un té de maracuyá, gústame así cousiñas así. Ando viciado ao fusti de maracuyá, Ostras. Flipa. Está buísimo, está buísimo, está Sí que é buísimo. verdade, Eu, tío, quero facer o té helado de limón, Ajá. pero facelo eu. O sea, quero a ver se encontro unha receta. Que mirada, botou unha mirada. Tío, é que ando moi viciado. A ver. Cal é a maior ensinanza que che deron? Meu avó sempre me dixo humildad, tío. Con eso vas onde queres. Vamos, é o maior consello que me deron é o que intento levar de primeiro. Algúnha manía prepartido? Escupir nos guantes. Son moi maniático durante todo o día do partido. O que pasa é que eu xa non teño como manía, senón teño como rutina. Como hábito. Tocar os paus ou algo deso. No, pero eu que sei, se xogo ás 5 da tarde eu poño o chándal a primeira hora da mañán. Eu afeito, me poño bigotiño como teño que poñelo, poño o chándal a primeira hora da mañán, como mesmo sempre, no campo. Que comes? Arroz polo, proteína pura. Arroz polo, jamón serrano, tortita, mermelada, para o azúcar. Pero no campo despois a que máis tal é que entro ca dereita. Pero despois non teño moita máis manía. Bueno, vimos por aí que eres moi viaxeiro, xa nos comentaches. Un sitio no que perderte. Londres. Todos os días da semana. Moi de Londres, Todos os días Moi da de semana. Harry Potter. Sí, pero bueno, máis polo ambiente que se... Non sei, a min gustame moito a tradición británica, por así decirlo. E o bigotillo é un pouco londinense, non? Sí. Bueno, entre londinense e italiano. Sí, é verdad. Pero non sei, levo 4 viaxes a Londres, 3 deles foron a ver partidos de fútbol, entón, pois mira, Fulham, Queens Park Rangers, entón, pois mira. Top. Un país que soñas visitar? Xa fun a Italia, entón non vou poñer Italia, pero non sei, chámame Estados Unidos. A cultura, o sea, non é que comparta ideas da cultura de Estados Xa. Unidos, Viven pero nunha película, che. claro, viven demasiado nunha película, pero quero velo. Claro. Quero ver como viven, quero ver, o que sei, pois chegar e que me cobren 20 euros por un café. Sabes? O sea, quero velo. Experimentalo. Experimentalo, porque velo querer non queres, pero Sí. a experiencia. Bueno, pois agora imos co xogo, que eso, xa nos damos conta dese bon gusto musical, moi bon. E imos xogar ao vinilo. Eu vouche mencionar partidos moi importantes da túa carreira e terás que adxudicarlles unha canción que lle poñerías de fondo. A primeira que se che veña a cabeza, A primeira. Vale. Sin pensar demasiado, que senón... Imos comezar ca 17-18, Boiro 0, Laracha 2, o teu debut en terceira. En terceira. Gañando un barraña, Sí. 0-2-2 goles de Miguel Taibo. É que recordo, teño para esas cousas teño memoria. Bobe Cerro, Taibo, Uf. Bo xogador. No, minto. Un de Taibo e un de Souto, José Souto. Policía. Policía, ese mismo. Unha canción parece... El bien de Viva Suecia. Espectacular. Espectacular. Bueno, non o xogaches, pero é imposible non mencionalo. Xaén 2, Racing de Ferrol 1. Teño un, We are the champions, vamos hasta morir. La de canto del loco, de son sueños. Racing de Ferrol 1, Langreo 0, o teu último partido na Malata. Ese ten que ser triste. Así, o sea, é unha cousa bonita, pero Hai moita canción triste, che. foi o meu último. Non sei. Self-Care, de Mac Miller. Colegios Diocesanos 0, Palencia 1. A verdade é que este partido non ten nada de especial,
pero tivo que ser curioso xogar contra un equipo con ese nome. Colegio 10 anos. Alguna música religiosa? Claro, Non sei. O aleluya. Ostras. Non había unha religiosa de Enrique Iglesias. Non tiña unha canción. Eso A de canción de experiencia experiencia religiosa. religiosa. Experiencia religiosa. Aí a tes. Pois mira, xa a tes. Xa me dicho desa idea. Bueno, o teu debut co Arzúa 2, Vilalbes 0. Hai que buscar cancións para esas cancións. É difícil, Eros. Moi difícil. Héroes del Sábado, la maravillosa orquesta del alcohol. Aquí hai que aplaudir, non se pode facer máis, é un temazo, é un himno. Betanzos 1, Noia 2. Perdíme un concierto de Tyler, the Creator, por esto, así que teño que elegir unha canción de Tyler, the Creator. Non sei. Toda a discografía inteira. Sí, o disco de Cromacopia, que era o tour que iban a facer, pois mira, Cromacopia Tour, mira, o disco de Cromacopia de Tyler, the Creator. Perfecto. E por último, Arousa 2, Silva 1, o teu debut. O teu primeiro partido Sí, na sí, Roma. con Arosa. Vou buscar, que é difícil, Unha de Bad Bunny. Vou... Aunque sé que no debo. A mí non me gusta, pero veña, a morocha esta de... Hostia. A morocha. A mí non me gusta, pero mira, aí tedes. Como é? Quen é o que canta la marocha? Lucra. Ni idea, Será, Luca. Eu no vestiario poño os cascos. Eu non escoito nada deso, o sea que... No, pero espectacular, El bien Héroes del Sábado, xa está. Ben escollida. Pasamos as preguntas clásicas, Chema. Temos a primeira. Cal é o animal máis forte o que lle gañarías unha loita, vida ou morte, habitación pechada, sen armas? A non sei, a unha mosca. Eu eu de verdade que son un cagón. Pero, son... ante a morte, cagaste tamén. Deixas O que te ser mate humano sempre- un ratón. No, Un coello, no, mátate un pero a ver, coello. eu que sei. Non sei. É que vai ti contra un can de 60 kilos. No, máis pequeno. Vai ti. Como Eu non vou. Un can de 60 kilos, me cago en Dios. Eu non Ti vou. cómete. Home, Eu non claro, vou, desde- claro. Eu entón vou, non sei, contra un canciño pequeno. Está de moda decir Sí, can. Un os canciño pequenos. pequeno, un canciño Un pequeno. gatillo. É que, mira, eu teño un, bueno, eu non, unha familiar ten unha cadela que é unha podenca que me pon as patas aquí. Sí. Eu son alto. Esa E pon- te e la pon- papas, Chema. Claro. Entón, no. Mira, un cancillo pequeno. Un O sea, caniche. por Podemos ejemplo. decir marca de can. Por ejemplo, un caniche. Marca de can. Por ejemplo, non sei. Veña. E hai algún equipo polo que non ficharías nunca? Non sei. Non sei. A ver, se agora teño que irme fora, digo que non. Se teño que volver a irme ahora mismo, depende da situación, eu que sei, da situación futbolística, todo o que rodea o fútbol, iríame. Pero ahora mismo, non. E que sería se non foses porteiro? Non sei. Decíamos antes, a min gustame ahora que estou ca miña experiencia, gustame o tema de adestrador de porteiros, gustame todo algo relacionado co deporte. Non sei, chámalle profesor de o que sea, algo relacionado co deporte, chámalle entrenador de porteiros, algo relacionado, análisis, scouting, non sei, é algo que me chama a atención e que non descarto facer no meu futuro. Moi ben. Pois ata aquí, non? Ata aquí. Estivo moi ben, Chema. Vouche dar un regalo porque o mereces. Vouche regalar. Eu teño tamén. Pois intercambio, Intercambio guapo. Non vimos o que hai dentro da bolsa, Vou deixar a bolsa aquí abaixo para non facer ningunha publicidade a ningunha marca grande. No. De ninguna maneira, Me ademais. refiero, é unha multinacional, non lle fai falta, sabes? Entón, Por que letra empeza? por el. El. E sigue por Cort. Sí, algo así. Teño dúas cousiñas. Vale, ti primeiro. Teño para vos Do Racing, tío. esta camiseta. Leva o teu nome detrás. Do Racing. Podemos abrila? Sí, todo para vos. Mira, colle por aí. Mira. Chema 13, segunda B. Espectacular.
Pero esta tiña la ti guardada para ti, non, Chema? Sí, esa teño, é que teño moitas na casa de... Esta é tremenda, Que Debo- camisetón. Esta encántame. Debo ter 7 ou 8 camisetas do Racing. Que guapa. O sea que... Moitas gracias. Logo teño a pretempada xogámola con esta camiseta este ano no Barousa. Arosa. Bueno, Mira. é diferente ás que aniversario. tedes. Sí, correcto. Demos a de Iñaki do ano É pasado. diferente a todas as que tedes. Que chula. Tengo detalle aquí do 80 aniversario. Mira, pois para vos, Dios. disfrutades. Encántame. Xa colgaredes por aí. Se tal, ensinamos a cámara, que bonita. Pon, non pon Chema detrás. No, este é de xogador. Este é de xogador de feito, Xogaches como de pequeno, xogaches Mola de, moito, mola No, de dianteiro. No. Este é de xogador. Que guapo. Está guapísimo. Pois bueno, Buenas nos dúas. imos che entregar, bueno, abre a ti, é unha taza, non che vou dicir o que é, É unha taz. É unha ta... dos nosos Pode ser patrocinadores un diablo de taz, man. de Mans do Mar, feita por eles, un regaliño para que tomes o café, para que tomes o colacao mentras escoitas música ou mentres Pois mira, queiras. estou Pa ti. de verdad que moi agradecido a vos pola oportunidade que me brindachedes. A vos dixen antes que... Perdón que isto se escoita. Que vos admiraba moito o que facedes, os podcast, todo o contido que facedeslle moi ben ao fútbol galego. Agradecevos que me derades esta oportunidade para falar con vos. E nada, que vos vaya ben, que seguro que co que traballades e co mérito e co esforzo que lle metedes vai vos ir ben. Moitas gracias, Chema. Moitas gracias, Chema. O placer é noso, de verdade. E nada, despedimos xa entón este podcast maravilloso. Grazas por estar aí como sempre, furiños. E deixad un like, comentad o maravilloso que foi Chema nesta charla. E suscribidevos, que é moi importante. E vémonos no vindeiro vídeo De non vale furar. onde seguiremos falando do fútbol. Que máis nos gusta. Chao.